Ante a demanda dos nenos de Ribadumia que querían practicar ciclismo, o goberno local comezou a realizar diferentes actividades como a creación da escola BTT. Dentro destas actividades se organizou a Mini BTT Concello de Ribadumia, que este ano celebra a súa segunda edición. Isto empezou con un grupo de nenos e nenas que querían practicar deporte, que querían practicar bici, e que pouco a pouco se foi consolidando e hoxe pois é unha realidade. Hai moitos nenos daqui do Concello, da comarca tamén, e que se a sede aquí en Ribadumia, pois a verdade é que é moi satisfactorio, non? O Concello resalta a importancia deste torneo, motivar os rapaces para que fagan deporte e unha oportunidade de promocionar a vila. Nesta mini BTT pois seguimos traballando, seguimos empuxando, seguimos motivando, queremos persuadir aos nenos e nenas para que fagan deporte, para que defendan os valores da sociedade. Este evento pois tamén nos vai axudar a que en Galicia pois se promocione tanto en materia deportiva, neste caso en mini BTT, e tamén pois nos axuda de alguma maneira a que o turismo e a promoción do propio concello pois que sexa unha realidade. No torneo competirán máis de 400 ciclistas, co que se espera que máis de 1.500 persoas asistan á cita. Donde vamos a albergar aquí a máis de 400 nenos de toda Galicia, 400 nenos das escolas, da promoción do deporte base, e como ben antes decía David, o alcalde, tamén vai ser un evento deportivo que aparte vai a conxugar tamén a promoción turística desta fermosa zona do Concello de Ribadumia. Vamos a ter aquí a 400 familias, máis de 1.500 personas que van a disfrutar este fin de semana deste gran concello e sobre todo desta promoción deste gran deporte do ciclismo base deste segunda mini BTT do Concello de Ribadumia. Dende a Federación resaltaron a gran organización feita no campeonato pasado. O Club de Ciclismo de Ribadumia espera repetir o éxito e anuncia algúns cambios. O circuito infantil é un pouquiño máis largo, un pouquiño máis difícil tamén. O ano pasado era o primeiro ano, pois faltábanos un pouquiño de un pouquiño corto, entón este ano alargámoslo un pouquiño para dar menos voltas tamén. O campeonato dende a Federación resalta